A continuación vamos ir con unha muñeira, tamén unha homenaxe a esta xente que defendeu o noso folclore, que nos lo fixo chegar ata nós hasta os días de hoxe, que foi Pazos de Merexo. Foi un acordeonista, tocaba acordeón diatónico na zona de Merexo, en Muxía, sí. Foi un home que aprendeu solo autodidacta, de unha maneira curiosa, como eran antes moitas cousas e moitas dificultades para poder chegar a algo, e foi que conseguiu un acordeón que chegou pois aí pola emigración de Buenos Aires. Mentre non aprendeu a tocar, o home alquilaba os músicos aí do seu povo e arredores, alquilaba o seu acordeón para facer unhas cartiños, e cando se aprendeu a tocar un pouco, pois amenizou aí as festas aí na súa parroquia e arredores. Bueno, pois para él vai dedicada esta muñeira de Merexo. tocando por aquí, por toda a Coruña Bisbara,
fora un pai, Antonio, os seus 3 fillos, pois que deixaron un legado importante aí de pezas. Entre elas, esta marcha que imos tocar era un ebanista, un carpinteiro de Monte Alto, que no seu dato